Imos facer un resumo moi breve do que entra para o exame. A primeira parte é toda vocabulario. O primeiro que hai que distinguir entre ben e servizo. Un ben é un obxecto que se pode comprar, vender e que o podes tocar, é tangible. E un servizo é unha actividade que cubre necesidades da sociedade, pero non se pode tocar. Vale? É un servizo como a sanidade, a educación, a clase de aeróbica, o transporte, pero non se pode tocar, non é un obxecto. E eu, por exemplo, que estou agora mesmo dando unha clase, estou prestando un servizo, pero eu non son un ben. A min non se me pode comprar, non son unha escrava, vale? Entón, ben o podemos tocar. Servizo non o podemos tocar. No caso do taxi que puxen aquí, o que é o coche como obxecto, un taxi que ti podes ir a un concesionario e compralo, aí, como podes tocar, o taxi o tocas, o compras e o vendes, é un ben. Pero o servizo de transporte que te presta o taxista ou a taxista é un servizo, non é un ben. Ti o transporte en sí non o podes tocar o coche. Entón, o transporte é un ben, é un servizo, e o coche é un ben. Tamén hai que saber os sectores de actividade que hai. Hai primario, secundario e terciario. O primario saca cousas da natureza. O secundario transforma esas cousas da natureza en obxectos e o terciario fai todo o demais. Entón, o primario, ímolo ver cun exemplo que temos aquí da gandería. O primario consigue a lá das ovellas. Saca un produto da natureza. O secundario colle esa lá que obtivo o sector primario e o transforma en tecidos, prendas e demais. O secundario transforma, é o sector da industria. E logo o sector terciario colle esas prendas que fabricou o sector secundario e as transporta ás tendas, as vende, e fai pasarelas de moda para promocionalas, publicidade, todo o demais é sector terciario, é o sector servizos. Entón, no sector primario estaría pois, a agricultura, gandaría, todo o que saca cousas da natureza, explotación forestal, pesca e demais. No secundario estarían as fábricas de calquera cousa e a artesanía que transforman en algo, vale? Os produtos, fan produtos, vale? E o sector terciario é o que fai todo o demais, transporte, venda, sanidade, educación, pois, eu que sei, dar conferencias, clases de zumba, o que che dé a gana, non? Eso é o sector terciario, todo o resto de actividades, é o sector servizos. Tamén hai que saber o que é o PIB, Producto Interior Bruto. Pero máis que as siglas, o que hai que saber é o que significa. O Producto Interior Bruto é a riqueza que consigue producir un territorio no seu interior ao longo dun período determinado. Por eso puxen o reloxo, non? Porque por un período. Por exemplo, normalmente o Producto Interior Bruto dun país nun ano. O Producto Interior Bruto de España no 2020, imagínate. Pero, bueno, decimos así nun tempo lugar determinado porque pode ser o Producto Interior Bruto de Galicia no primeiro trimestre do ano, por exemplo. Vale? Ese é o Producto Interior Bruto. Pero o máis importante é saber os sistemas económicos que hai. Fundamentalmente, capitalismo, comunismo e sistemas mixtos. O capitalismo de capital, cartos, é o sistema económico no que hai liberdade de mercado. A economía regúlase pola oferta e a demanda, libremente. Non hai un Estado que diga que prezos teñen que ter as cousas. Cada quen monta a empresa que quere, fabrica o que quere e o vende. E se hai moita oferta dun produto, por exemplo, hai moitísimas zapatillas deportivas á venda, pois baixan os prezos. E se hai moita demanda, pero pouca oferta, moita xente que quere zapatillas, pero moi pouquiñas zapatillas á venda, suben os prezos. Entón, os prezos e o que se vende e tal está regulado polo mercado, non polo Estado. Hai liberdade económica. Vale. E o outro sistema oposto sería o comunismo de común. Neste sistema non hai propiedade privada. A propiedade dos medios de produción é pública, do Estado. Entón, non pode quen quere montar unha empresa do que quere. É o Estado o que decide
que se fabrica, como, donde, cando, os prezos que vai ter, todo absolutamente está controlado. E hai que saber as vantaxes e os inconvenientes de cada sistema. Vantaxes do capitalismo: a liberdade económica. Quen ten cartos e quere montar unha empresa, a monta cando e como lle dá a gana. Desvantaxes: as diferencias sociais. Os ricos son cada vez máis ricos e os pobres son cada vez máis pobres. E os pobres que nacen pobres é moi difícil que saian de aí. Entón a liberdade para eses pobres está limitada. Non poden montar unha empresa simplemente porque queiran montala. Se necesitan cartos habitualmente, e se non os tes, pois non os tes. Vale, no comunismo, de común, de que o Estado é quen organiza todo, a principal vantaxe é que non hai esas diferencias sociais tan marcadas que hai no capitalismo entre ricos e pobres. Todo o mundo ten o básico para vivir sen problema. A desvantaxe: a falta de liberdade. Non podes montar unha empresa do que te queiras cando queiras. Dependes do Estado, do permiso do Estado e de traballar para o Estado. Esa é a principal desvantaxe, a falta de liberdade. Ben, en realidade no mundo non hai sistemas capitalistas puros nin comunistas puros. O que hai son sistemas mixtos, é dicir, en realidade é un capitalismo, pero con propiedade pública tamén. Se mestura propiedade pública, propiedade privada. Eso é un sistema mixto. Nos sistemas mixtos soe haber o que se chama un estado do benestar, ou un estado social. É dicir, é un estado no que o goberno se ocupa de que toda a poboación teña o básico das súas necesidades cubertas. Entón, hai unha serie de servizos públicos que cubren esas necesidades, sanidade pública, ensino público, etc. Pero tamén é mixto, tamén hai empresa privada. Entón, educación, pois hai educación pública, educación privada, sanidade pública, sanidade privada. É mixto, é dicir, hai as dúas cousas. É o caso, por exemplo, de España, que temos un estado de benestar no que pois tenemos sanidade pública, educación pública, temos pensións, subvencións do Estado e demais, vale? Ben, entón, nun sistema mixto hai escola pública e escola privada. Poño o exemplo da escola porque controlarás máis. Nun sistema capitalista puro, que en realidad non hai en ningún país, nun sistema capitalista puro, capital de cartos, só habería escolas privadas, e que non teña para pagar as escolas non iría a escola. Nun sistema comunista de común puro non habería escola privada, a escola sería pública toda. En un sistema mixto hai as dúas escolas, escola pública e escola privada. Vale, logo hai que distinguir o que queren os partidos de dereitas e os partidos de esquerdas. Básicamente, os partidos de dereitas están a favor da empresa privada e os partidos de esquerda están a favor da empresa pública. Entón, nos países mixtos como o noso, os partidos de dereitas, ou tamén se lles chama liberais ou conservadores, non é que non queran que haxa cousas públicas, estamos nun sistema mixto, tanto lles gusta a dereita como a esquerda que estemos nun sistema mixto, pero os partidos de dereitas favorecen a empresa privada sobre a pública e favorecen máis a liberdade económica. E os partidos de esquerda queren un estado social máis forte, un estado de benestar máis forte, favorecen o público. Queren que a escola sexa pública e de calidade. E as empresas privadas, pois que monten o que queiran, pero non están a favor de subvencionar as empresas privadas, senón de favorecer o público.